Ben, boa tarde a todas e todos. Damos comenzo á sesión do pleno de hoxe 31 da sesión do pleno ordinario de hoxe 31 de maio. O primeiro punto da orde do día é a aprobación das actas dos días 29 de marzo e 12 de abril. Algo que manifestar con respecto das actas? Ben, enténdese, por tanto, aprobadas por unanimidade. O segundo punto é a aprobación inicial do inventario de bens e dereitos do Concello de Bergón do acordo que proceda. Vale. Pois dase conta da proposta da alcaldía que foi dictaminada favorablemente por maioría de votos a favor pola Comisión Informativa do Asunto do Plenos. Con data 1 de marzo de 2018, a empresa contratada para a prestación de servizo presentou o citado inventario en formato papel e CD. O arquitecto municipal emitiu o informe no que afirma que a documentación presentada ten os capítulos e os datos mínimos para comprobar o emprezamento e a situación dos datos maioritarios. O secretario do Concello emitiu un informe desfavorable o 16 de abril sinalando que a existencia dunha serie de deficiencias. Houve unha subsanación de documentación o día 20 de abril e foi informada favorablemente polo secretario do Concello o 25 de abril. Aprobar o inventario non require publicidade, pero convinta expoñer o público expediente para facilitar unha maior información dos bens que se inclúen naquel e se poidan formular alegacións que axuden a depurar, no seu caso, os datos que os seus datos ou poñen de manifesto calquera omisión ou circunstancia que sexa oportuno ter en conta. Tendo en conta o artigo 83 da Lei 39 de Procedimento Administrativo Común, cando a naturaleza do procedimento requira, poderá acordarse a apertura dun período de exposición pública durante un prazo como mínimo de 20 días. Por lo tanto, se propón o seguinte acordo: aprobar inicialmente o inventario de bens do Concello que se recepcionou en formato papel o 1 de marzo coa subsanación de data 20 de abril, expoñer o expediente público durante un prazo dun mes a contar da publicación do correspondente anuncio no BOP. Non caso non presentarse alegacións, o acordo inicialmente aprobado levarase automáticamente definitivo e remitirlle unha copia íntegra logo da aprobación á Administración do Estado e ao órgano competente da Comunidade Autónoma conforme ao artigo 31 do Reglamento de Bens para unha vez se aprobado definitivamente. Ben, pois, como di a proposta e como comentábamos na comisión informativa, se trae ese documento que poderá estar a disposición para que calquera poida formular as alegacións que considere oportunas, ca documentación que teña que presentar para elo durante un mes. Se di efectivamente que non é necesaria esta exposición pública, pero é pertinente e ademais aconsellable tanto para os veciños como para tamén o propio Concello, non? Para ter un documento que teña o maior rigor posible, non? Probablemente haberá, probablemente non, eu xa decía outro día que vai haber algunha subsanación, porque dende que está feito o documento xa hai incorporacións ao patrimonio do Concello que se deben incorporar. Polo tanto, este documento non vai a ser o que quede aprobado definitivamente. Así que, entendo que a mellor, claro, aprobar non así o documento sin saber se as propostas dos veciños se teñen en conta ou non, que pode ser ao mellor un pouco, ao mellor complicado por parte de calquer grupo ou demais, pero xa digo, se fixo ca documentación existente, ben coa documentación que se lles aportou por parte sobre todo do Servicio de Secretaría e de Arquivo, toda a documentación que dispoñía o Concello. Xa digo, pode haber algún erro e nós tamén intentaremos detectar o máximo, e en todo caso tamén recalcar que o inventario de bens e ora xa de camiños, porque o de bens xa o viñamos traendo todos os anos a aprobación plenaria, case sempre no pleno de xaneiro, en documento vivo que terá que ter as incorporacións que se vayan facendo ao longo do ano e que terá que volver a pleno, xa digo, como mínimo debería unha vez ao ano. Ten a palabra a concelleira non escrita. Gracias. Bueno, yo me voy a referir en concreto al inventario de caminos. La verdad que me parece un documento muy poco ambicioso y yo creo que en lugar de preocuparnos tanto por esos caminos que nadie utiliza, deberían ustedes de hacer un esfuerzo de cara a regularizar la gran cantidad de caminos que están en el limbo. Esto es, los que en su día fueron dotados de servicios de agua y luz y que ahora están teniendo tantas pegas para
instalar el saneamiento. Sí, é unha das cuestións que de feito vamos a repasar e o estábamos comentando hai 5 minutos escasos porque efectivamente esa non era a documentación da que dispoñía a empresa e a pesar de que nós fixemos un primeiro repaso con todo o que se nos presentou, todavía hai que pulir moito ese tema, sí. Son muchos, Sí. y creo que hemos Sí. hablado de ellos Sí, previamente y a mí me sorprendió no ver Sí. ningún camino de estos incorporado. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Pois, tras numerosas ocasións nas que se solicitou neste pleno cal era o estado do inventario de bens e camiños, preséntanos un inventario onde, a xulgar polo informe do arquitecto municipal, conta con datos mínimos para a comprobación da titularidade dos datos da superficie dos bens. Despois do tempo no que foi anunciado que se presentaría este inventario, non podería haberse presentado un documento con máis rigor? A ver, a palabra e a frase que contén os datos mínimos o que ten que informar o técnico é se o documento cumple co que se solicita no prego de prescripcións técnicas e administrativas, é dicir, e incluso ca propia oferta da empresa. Tampouco non se lle pode exixir máis tampouco do que xa se licitou no seu día. De aí ven a palabra e a frase de que ten eses datos para que poidan vir a pleno. É dicir, se faltase, igual que dit despois, de feito, o informe do secretario facía unha salvedade e é que faltaban capítulos que de feito eran 0, pero para vir a pleno o propio documento tiña que aparecer ese capítulo. É dicir, unha cuestión formal. Ten todos os documentos que debe constar para poder aprobarse ou non. É dicir, nin o técnico entra no contido do detalle dos camiños, nin tampouco dos bens. O que fai é un repaso co prego e coa documentación presentada, si con eso podemos traerlo a pleno. Si non contara con ese informe non poderíamos traerlo, pero non teríamos que telo devolto e dices, mirad, falta isto e entonces o tedes que volver a traer. A empresa presentou como xa dixen noutro pleno, presentou o traballo, é certo, agotando os prazos, pero en todo caso eran os prazos que estaban establecidos no prego de licitación. Sí, pero se vostede acaba de decir que este é un documento aberto, que vai estar aberto a suxerencias ou alegacións que poda facerse, por que levou tanto tempo a elaboración? Pois porque a pesar diso é moito contido que tiñan que, en todo caso, mire, hai un traballo, mellor dito, hai un prazo, e ese prazo é o que aprobamos tamén no seu día no prego de licitación e, polo tanto, a empresa está no seu dereito tamén de agotar todos os plazos de feito, se pediron prórrogas, pero dentro do plazo que tiña que podía pedilo, vamos, non está extralimitado, polo tanto é un traballo que leva o seu tempo, obviamente, é moita documentación. E agora, con esas alegacións, con este proceso de alegacións que se poida facer, o que haberá que ver é que haberá incluso xente que poida decir, que non está de acordo e que plantexe algún tipo de alegación, que tamén terá que fundamentarse e terá que documentarse. E que esa tamén é a cuestión. Por lo tanto, non é, isto eu creo que así ou non así, se terá que presentar, ao mellor, algún tipo de escritura, etcétera. E claro, esa documentación previa o Concello non a ten, porque non dispón dela. O Concello que dispón é da información que figura no propio arquivo municipal e no propio inventario actual de bens. E despois está o catastro, tamén, que é outro documento polo que tamén a empresa digamos que se fiou e tivo acceso a él, un documento básico, de feito, para eso. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Unha pregunta, que non é por nada, cando se contratou este, recordan? No documento non veis, creo que foi fai 2 anos, non?
Si non ven na proposta, No, por eso. no, creo que o plazo total creo que era de 2 anos, 2 anos. Bueno, probablemente. mire, vostedes necesitaron 2 anos máis as prórrogas correspondentes dentro do No, marco legal. incluído, Sí, están dentro incluídos. do tempo legal para facer un inventario de camiños no que vostede acaba de decir que a documentación que se facilitou a parte do catastro foi a existente por Secretaría e Archivo do Concello, certo, non? Vostede o acaba de decir fai un minuto. Sin embargo, acaba de reconocer tamén que todos esos camiños donde o Concello, anos atrás, puxo ou dotou de agua, luz, e incluso en algún caso asfaltado, que non son de titularidade municipal, pero sí que lle estamos dando servicios, non os ten incorporados. Tampouco aqueles, polo que eu puiden ver, de sentenzas recentes, non están incluídos. E vostede pretende que aprobemos un plan, un inventario que lle levou 2 anos con estes graves errores, dándolle só un mes á cidadanía para que presente alegacións. Home, vamos a ser un pouco rigurosos. Si tuveron 2 anos para compoñer un plan de bens e camiños, no que vostede di a documentación foi a existente na Secretaría e no Archivo do Concello, máis o do Catastro, e vostede mesmo reconoce que non ten todos os datos, que se quedaron fora camiños que ahora mismo teñen luz e auga municipal, e que ao mellor podemos chegar a ter alegacións ou demandas, home, fagamos ben o traballo. Ou hai algunha prisa por aprobar este documento? Ben, os plazos son os que son, señor concelleiro. Vamos a ver, e eu me remito ao prego. O prego ao que vostedes tamén teñen acceso como calquera. Polo tanto, o prazo de exposición nos pode parecer escaso ou non, pero foi o plazo que se aprobou no seu día. E a empresa é certo que agotou os plazos que tiña para poder facer o traballo. E como comprenderá, nós dentro do Concello non lle podemos aportar información que non temos. E é certo que pode haber incluso algunha que poida constar e salvo erro ou omisión por parte de algún servicio que poidera mandar algo, esa é a documentación que consta no Concello. A que dixen eu será documentación que poida ter algunha persoa na súa casa que conste no seu poder e que axudará a reforzar este documento. Polo tanto, xa digo, eu non pretendo que vostedes aproben ou deixen de aprobar nada ou que digan que se isto ven compreso ou non se impresa. A ver, isto é un documento que xa está entregado e que agora ten que seguir o seu procedimento. A presa, en todo caso, será a súa que no seu momento estivo preguntando e lles fomos contestando que todavía non estaba entregado o documento, agora está e seguimos coa tramitación. Simplemente eso, é seguir coa tramitación, nada máis. Se me permite, vostede mesmo acaba de recoñecer que este documento, vostede, desde o Concello, só lle diu unha documentación, pero coñece que faltan outros. E tardou 2 anos a empresa en facelo. Recoñece que sabe de camiños, que non fai falta que yo traemos vecinos. Non, eu non dixen eso. Ah, non? Non. Usted non dixo que sabía de camiños que tiñan auga e luz e que agora mesmo... Sí, perfecto. que teñen auga e luz e que non son municipales. Pois o que se fixera no seu día... Podemos facer 2 cousas. Como é posible que nun camiño que non sea municipal o Concello este aportando suministro de auga? Pois o que se fixo no seu día eu non lle podo responder, señor concelleiro. Pero vostede é responsable do que se fixo no seu día máis do que se fai agora. No. Digo eu, No, son responsable do que se fai agora. Pero usted tamén ten dereito a regularizarlo. Se está mal feito algo, ten dereito. Eso é o que intentaremos, señor concelleiro. Sí, pois entonces é o que lle digo. Por que dar un mes só á veciñanza? Se vostedes tardaron 2 anos e darlle unha documentación, ainda que o prego diga o que diga, vostedes que van de participativos, preguntar aos veciños, denlle máis tempo, hombre. Ou pasa algo porque lle dean máis de 2 meses? Pasa algo? Bueno, non pasa absolutamente nada. Entonces, por que estamos señor discutindo? concelleiro, vamos a intentar paralizar, vale? Porque xa sabemos despois como rematamos. Entonces, simplemente por unha cuestión legal, porque tamén temos que perseguir os procedimentos que nos mismos aprobamos, vamos a continuar así. É tempo de sobra para poder presentar a documentación. E non se preocupe que a xente eu creo que vai a estar perfectamente informada para poder vir aquí e presentar esa documentación e tratemos de facer o mellor documento posible. E xa digo,
Despois, en todo caso, será susceptible en algún momento de coa documentación que sexa entregada incluso no seu momento, de que na próxima revisión que se faga se incorpore, sin maior historia. Señor voceiro de Anova. Sí. Tentaremos difundir o máximo posible o momento a partir do cal xa sexa posible realizar as alegacións que estimamos que será a partir da semana que ven, despois, unha vez que se produza a publicación no Boletín Oficial da Provincia. Non sei se martes, mércores ou xoves, pero ao mellor podíamos estar nesa... Ás veces depende tamén do boletín. Dependerá do que tarde o boletín en publicar a aprobación. E a partir de aí, empeza a contar un mes onde se poderán facer todo tipo de alegacións. E nós estimamos que todo aquel que queira realizar calquer tipo de alegación debe facelo. Ademais, máis aló de que queira salvagardar os seus intereses ou non, todo o que se presente axudará a perfeccionar o documento final que veña no seu momento a aprobación final, digamos. Dito cal, o traballo do inventario foi complexo, é difícil. Non é só a documentación que poida existir no arquivo ou na documentación do Concello, de outros inventarios anteriores. É complexo determinar moitas veces cando tes que fiarte ou buscar información visual no catastro do 56, no BOA americano. Moi complexo. Despois tivemos a honra, vou non dicir así, de contar ca colaboración de moitos veciños que se brindaron para aportarnos información sobre moitos camiños que non, moitos deses que están medio desaparecidos, pero tamén outros, non? Pasou xente de todas as parroquias por este concello para colaborar, participar na elaboración do documento, e a súa aportación está aí plasmada en moitos casos. En outros, pois o equipo redactor considerou que non o debía de reproducir. Por qué? Porque ao mellor o que non había unha documentación que sustentase esas afirmacións que se estaban facendo. Hai unha casuística enorme. E despois, o tema dos camiños que decía a señora Sanjurjo, estou totalmente de acordo co que di, e ademais que o falamos, ela e máis eu. E hai camiños, moitos camiños neste Concello, que por H's ou por B's non tratemos agora de buscar no pasado, porque é un feito, sabemos todos, que son camiños que eran servidumbres, e foron asfaltados, teñen luz, teñen auga e incluso saneamento algún. Co cal, eso ou regularizamos ou temos un problema. Entón, eu sou partidario de darlle unha volta a este tema, non só tendo en conta os intereses que poidan ter os veciños, senón que o Concello como tal debemos de facer un esforzo en regularizar eso, buscar a fórmula se hai, e se é legal, por suposto. Claro. Ben, votos a favor da aprobación inicial do inventario. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, aprobado inicialmente. O punto número 3 é a aprobación do listado dos aboados pertencentes ao Concello de Bergondo polos servicios de abastecimento de auga, saneamento e depuración actualizados a 31 de decembro de 2017, acordo que proceda. A concesión administrativa da xestión dos servicios públicos de suministración de auga potable, de rede de saneamento e depuración de augas residuais do Concello de Bergondo, coa empresa Aquagés, comezou a súa prestación o 1 de xullo de 2002. Cambiou a súa denominación por Viacua Gestión Integral de Augas Galicia S.A.U., segundo consta na documentación presentada neste Concello, e a cinta de empresa presentou o listado do padrón actualizado a 31 de decembro de 2017 dos usuarios deses servicios, con número de rexistro 352 do 17 de abril do 18. Por todo iso, propónse a adopción do seguinte acordo: aprobar inicialmente o listado do padrón actualizado a 31 de decembro de 2017 dos usuarios de servicios de suministración de auga potable, rede de saneamento e depuración de augas residuais, con número de rexistro de entrada deste Concello 352 de 17 de abril, que se expoña ao público no tabuleiro de edictos deste Concello no boletín oficial da provincia durante o prazo de 30 días para que os interesados poidan formular as reclamacións pertinentes. Faixe constar que no caso de que non se presenten reclamacións entenderase aprobado definitivamente.
Ben, pois como todos os anos se trae o listado a 31 de decembro dos abonados existentes. Alguna manifestación? Votos a favor da proposta? Enténdese, por tanto, aprobado por unanimidade o padrón de abogados. O punto número 3 é a proposta para a formalización dun convenio para o proxecto de ampliación na senda na DP 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta de Babío por San Vitorio do PK 0 ao PK 790, acordo que proceda. Bueno, hai unha memoria para a aprobación do proxecto de ampliación da senda na carretera da Deputación Provincial 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta de Babío por San Victorio do punto kilométrico 0 ao punto kilométrico 790. Consta no expediente o informe técnico, non pon aquí, pero tamén o informe xurídico sobre favorable. Bueno, as obras públicas municipais entenderse acordadas pola aprobación do proxecto logo da acreditación no expediente do cumprimento da legislación urbanística sectorial, así como do planeamento en vigor. A licencia urbanística e comunicación previa teñen por finalidade o sometemento ao control municipal dos actos de edificación e uso do solo. A competencia para otorgar as licencias corresponde aos municipios, de conformidade co artigo 36 da Lei 39 do procedimento administrativo común. As administracións públicas poderán celebrar acordos, pactos, convenios ou contratos con persoas de dereito público como privado sempre que non sexan contrarios de ordenamento xurídico nin versen sobre materias non susceptibles de transacción que teñan por obxecto satisfacer o interese público que teñan encomendado. Quinta, de acordo o texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público quedarán fora do establecido no ámbito da bendita Lei os convenios de colaboración que celebra a Administración Xeral de Estado con Seguridade Social, comunidades autónomas e entidades locais. De conformidade co artigo 53 da Lei de Réxime Xurídico do Sector Público, haberá que rendir contas, haberá que remitirlo ao Tribunal de Contas no prazo de 3 meses seguintes a suscripción de calquera convenio. Durante todo o proceso de aprobación, o convenio deberá cumprir con as exigencias de publicidade activa en virtude do disposto no artigo 21.4 da Lei de Procedimento Administrativo Común. Oitava, neste caso, procede a elaborar o convenio xa que as estradas ás que fai referencia ao proxecto de ampliación son de ámbito municipal e da Deputación. Por lo tanto, se propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo: aprobar o proxecto de ampliación e senda na carretera provincial 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta de Babío por San Vitorio do punto kilométrico 790, solicitar da Deputación a sinatura dun convenio para a execución das obras e para unha mellor coordinación das mesmas, sobre todo no ámbito de seguridade da propia obra. E terceiro, o Concello comprométese a chegar a contía de 106.159,45 euros correspondente á execución de servizos municipais na mencionada obra. Cuarto, delegar no seu caso a contratación na Deputación. E quinto, dar traslado á Deputación do seguinte acordo. Ben, pois, como se di na proposta, unha obra tamén que se ten demandado longamente na estrada da Deputación que une Cortiñán con Santa Marta e que, que únicamente polo de agora pois se acomete na zona de Bixoi, enlazando as beirarrúas existentes a día de hoxe que están ali pois no centro social. Dado que ao Concello lle competería pois facer as obras de saneamiento e mellora tamén do abastecemento, e por unha cuestión, como se di na proposta, de seguridade tamén para obras, se solicitou a Diputación que incluíse no seu proxecto tamén a valoración da parte municipal, a parte da ampliación da propia carretera que chegará a 6,5 metros e despois a senda de 2 metros de ancho. Ten un presuposto de 318.000 euros e a parte municipal de 106.159 euros correspondente pois aos servicios de saneamento, abastecimiento, electricidade e alumeado. Era unha zona que non podía tampouco contar con eses servicios, xa que non se dispón a día de hoxe dos terrenos. Por lo tanto, pois o que agora toca é aprobar no Concello, solicitar a Diputación, terá que todavía ir a pleno da Diputación e pois empezar xa a que se mova o expediente, que levará tamén o seu tempo de licitación e demais, xa que hai expropiacións que hai que facerse, hai espacios en donde xa hai titularidade pública, pero hai outras zonas en donde hai que facer expropiacións e todos sabemos que eso pois leva
leva o seu tempo. Ten a palabra a concelleira non escrita. Bueno, es una obra que favorece a un sector de la población de Bergondo, tiene informes favorables técnicos y jurídicos y es un dinero importante que la Diputación va a aportar, con lo cual mi voto va a ser favorable. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Sí, máis ou menos na mesma línea, unha demanda veciñal que se venía trasladando desde fai bastante tempo e que xa trouxemos algunha vez ao pleno. Celebramos que por fin se traia desta vez. O noso voto vai ser favorable. Ten a palabra o voceiro de veciños de Bergondo. Bueno, pois unha obra como moitas que aínda hai pendentes no Concello de Bergondo que xa era hora que se fixera despois de tantas cousas que pasaron. Alegrámonos moito que por fin o vayan a facer no plazo de 5 meses a partir de que se inicia a obra, pero non me queda claro quen vai abonar os 100.000 euros das expropiacións. As expropiacións seguramente a Diputación, pero é certo que todavía non está... A ver, nos de feito o compromiso é de aboar a parte que dixen eu, De e por eso... saneamento, 106.000 euros da parte municipal. Da parte municipal, efectivamente, dos servicios municipais. Estamos seguros que os 100.000 euros, os 90 e pico mil euros que se prevé que podan ser as expropiacións, non vamos a ter que asumir nada? Pode que teñamos que asumir, pero a día de hoxe non lle podo asegurar que non. En todo caso, bueno, trataremos que non, obviamente, pero non sería a primeira vez que no Concello se asumen expropiacións en vías tamén provinciais. Totalmente de acordo. Trataremos que non, obviamente. O que pasa é que cambia moito de Sí, invertir claro. 100.000 a invertir 200, por suposto. nunha senda de 700 metros. Por suposto, sí. E Por por eso outra xa parte, digo, trataremos que non. me gustaría facerlle un rogo para que non pase como nas últimas expropiacións. Eu rogolle que se vai a falar cos veciños. Rógolle, porque senón ao final pasa como en Santa Marta e algún sitio máis que se contabilizaban os metros e depois non eran. O digo para un ben entre todos. Non pasa nada. Mire, non é unha cuestión de falar ou de negociar como aquí algunha vez se dixo. É unha cuestión de que hai un informe técnico detrás. E sí que pode haber erros. E de feito, aínda recientemente, houbo xente que presentou aquí escritos bueno, pois referidos a plans municipales dicindo, bueno, pois que a eles non se lles expropia e que en cambio vai a pasar por aí determinada obra. A ver, a obriga de cada un é de ter no catastro todo ben documentado. E o problema é cando un no catastro non o ten ben. E cando figuran camiños tamén públicos no catastro e un despois di que o camiño non é público e presenta escrituras e dicindo que os camiños son seus. É obriga do catastro. É obriga de cada un ter no catastro os seus bens correctamente inscritos. E por eso a lei de expropiación o que di é que un se vai ao catastro. E é o que se fai sempre, por calquer equipo, o que fai é coller o catastro. E aquí pasa o mismo. E para eso están as alegacións. No caso de que haxa erros, se presenta a documentación, pode estar ben, pode non estar ben, e non pasa nada. É dicir, pode haber unha valoración inicial, e incluso haberá quen non este de acordo con esa valoración inicial, quen non este de acordo porque os metros non coinciden, e entonces se lle terá que aboar a diferencia, que non este de acordo porque cree que o seu vale máis, e iso a día de hoxe está bastante estipulado e, de feito, as últimas valoracións que fixo o xurado de expropiacións de Galicia, aquí polo menos en Bergondo, prácticamente non difiriron con respecto á valoración técnica feita inicialmente. Podo discrepar, por exemplo, que as valoracións que se fixeron na depuradora, do que se decía unha cousa nas últimas. Nas últimas, a día de hoxe, non. Non, pero podo discrepar como se empezou pagando na depuradora, ou como se valorou e como se terminou. Pero, bueno, o caso, eu que lle rogo, que ao final son veciños, e vostedes que venen tanto participación ciudadana, non costa nada explicar isto. Explicaremos o proxecto, de todas formas, pues nos vindeiros días. Este era o rogo. Nos vindeiros días imos explicar o proxecto. Ten a palabra o voceiro de Anón. Nada, unha obra importantísima e demandada, como ben sabemos todos, como xa se dixo. Ben, votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 5 é a proposta para incorporar as actas das sesións plenarias en formato multimedia. Acordo que proceda. Bueno, tanto a lei 39
do 1 de outubro, a Lei de Procedimento Común como Lei de Réxime Xurídico, a Lei 40, xerizan o emprego de medios electrónicos, concretamente no que existe as relacións a cesta, que a cidadanía incorpora o uso xeralizado e obrigatorio de medios electrónicos, tanto respecto a documentos e actos administrativos en xeral, como en relación coas diferentes fases do procedimento administrativo. Establece o formato electrónico dos expedientes administrativos. En atención ao exposto, esta proposta ten por obxecto a regulación de emprego de medios electrónicos no relativo aos libros de actas da sesión dos órganos colexiados pleno e das distintas comisións formativas, sin presuicio dos demais aspectos recollidos na restante normativa aplicable. O artigo 24, o artigo 2 do decreto 24/2018 de 15 de febreiro da Xunta de Galicia sobre os libros de actas e de resolución das entidades locais galegas indica que as actas de sesións dos órganos colexiados constarán en documentos asinados electrónicamente pola persoa así titular da Secretaría e pola persoa así titular da presidencia do órgano colexiado de goberno ou persoa que sustitúa. As actas de sesión dos órganos colexiados estenderán en soporte electrónico incorporando non o arquivo multimedia. E a acta de soporte electrónico conterá como mínimo consignación expresa dos seguintes extremos: lugar de reunión, data e hora de inicio, finalización da sesión, indicación do carácter ordinario e extraordinario, persoas asistentes con expresión de seus cargos e membros que se excusasen, orde do día, contido dos acordos acadados, se fose o caso, e opinións sintetizadas dos membros que estivesen intervidos nas deliberacións, así como a expresión do sentido do voto dos membros, sinatura electrónica da persoa que ofrece a secretaría, que dota da fe pública e a persoa que exerce a presidencia. Por acordo de pleno poderá optarse que as actas se incorporen ao arquivo multimedia da sesión. Neste caso, o ficheiro resultante, xunto coa certificación expedida pola Secretaría da súa autenticidade e integridade, cantos documentos en soporte electrónico se empregasen como documentos da sesión, se incorporarán á acta da sesión sen necesidade de facer constar nesta últimas deliberacións. Entón ten que cumprir os datos que xa indicamos. E por outra banda, o decreto de 128/2018, polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios da administración local con habilitación de carácter nacional, indica que no caso de que o soporte sexa electrónico, igualmente será preciso que se redacte en todo caso polo secretario extracto en papel comprensivo dos seguintes datos: lugar, data e hora de celebración, ordinario e extraordinario, asistentes, contido dos acordos, opinións sintetizadas dos membros da corporación que interviñesen nas deliberacións e incidencias destas, con a presión do selectivo dos votos. O Concello conta coa ferramenta Back Office TD para a aplicación da xestión interna dos expedientes do Concello, suministrada pola Deputación, e salvo cambio de ferramenta será aí onde se recollen os expedientes para a tramitación electrónica das actas, extractos e altas multimedias. Os extractos serán creados a partir da aplicación e mediante xeración dun justificante versión imprimible co código de verificación. Por lo tanto, a proposta que se fai é estender as actas das sesións dos órganos colexiados en soporte electrónico incorporando o arquivo multimedia da sesión, todo de acordo cos requerimentos establecidos, redactar en todo caso polo secretario extracto en papel comprensivo dos seguintes datos: lugar, data e hora de celebración, ordinario e extraordinario, asistentes e membros que se excusan, así como contido dos acordos, no seu caso, opinións sintetizadas dos membros da corporación que interviñesen nas deliberacións e incidencias destas, comprensión do sentido do voto dos membros presentes. Este extracto será publicado na sede electrónica da corporación de acordo con a normativa sobre protección de datos. Co callo de facer efectivo este acordo establece o compromiso da Secretaría de transcribir e certificar aquelas partes da data multimedia que requiran os interesados, sempre que respondan ao interese lexítimo, e publicar este acordo para darlle a publicidade preceptiva. Ben, pois un avance máis e un paso máis na administración electrónica, e xa que, bueno, pois como decía o secretario e tamén se di na proposta, non parece tampouco moi normal que a día de hoxe pois tendo os medios que temos, e non solamente os medios electrónicos aquí no salón de plenos, que de feito avanzaba outro día, teremos que dispor de máis medios electrónicos, porque a partir de agora vai a ser todo pois tamén coa licitación electrónica, co cual, bueno, pois estamos xa vendo pois e próximamente, bueno, pois incorporaremos, digamos, esos medios tamén no propio salón de plenos. E dado que a propia ferramenta que se utiliza para os expedientes xa son os últimos expedientes xa que se levan facendo nos últimos meses, son expedientes prácticamente íntegramente electrónicos e permiten a incorporación pois de imaxes, de audio, etc. Antes, bueno, pois con un expediente en papel quizá isto resultaba un pouco máis complicado, non?
Polo tanto, bueno, pois, aparte de que, bueno, pois estar pois o mellor casi un mes ás veces, ou polo menos medio mes transcribindo actas, non parece pois xa do século XXI, cando temos un arquivo que realmente xa pois ten todo o contido do que se fala no pleno, e volvemos un pouco pois ás actas que se facían hai anos en donde se tomaba, bueno, pois unha nota esquemática do contido da sesión plenaria, non sesión plenaria, bueno, do órgano colexiado. Ten a palabra a concelleira non escrita. Vale, pues nada, yo todo lo que sea agilizar y evitar trabajos rutinarios que además no nos aportan nada nuevo, pues bienvenido sea, mi voto es favorable. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. O noso voto tamén vai ser favorable. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Todo que sea fomentar a axilidade para a administración, benvido sea, canta máis, mellor. Ten a palabra o voceiro de Anova. Voto favorable. Sí, se estamos todos de acordo, de todas formas sí que nos gustaría que constase, pois aplicaríamos xa esta propia acta. Estamos de acordo? Ben, entonces votos a favor da proposta e do acordo tamén incluído desta. Ben, enténdese, por tanto, aprobado por unanimidade. O punto número 6 é a moción presentada polos grupos municipais do PSDG-PSOE de Son Bergondo a Nova en relación á creación de polo menos unha unidade multidisciplinar de endometriosi en Galicia, acordo que proceda. Ben, antes de dar a palabra, neste caso, a concelleira de Benestar Social, indicar o que dixen o outro día na comisión informativa, e é que, bueno, unha veciña de Sada nos fixo chegar a proposta por correo electrónico, pedindo, bueno, pois que se levase, que trouxéramos a pleno pois esta moción e co texto tamén que ela mesma pois nos aportou, xa que, bueno, pois ela é unha paciente desta mesma enfermedade e de feito, polo que teño visto por aí, pois é unha cuestión que se está levando a varios plenos. Casualmente, de feito, mañán hai unha xornada divulgativa que convocou a Diputación na súa área de igualdade tamén para divulgar pois este problema de endometriosi, pois cunha xinecóloga do Chuac, que despois, bueno, pois varias representantes de algunhas asociacións. Por lo tanto, bueno, creemos que é un tema que polo menos está na axenda tanto de pacientes como de médicos. Ten a palabra a concelleira de Benestar Social. A endometriose é unha doenza crónica que afecta a unha de cada 10 mulleres en idade fértil, que se caracteriza polo crecemento do tecido do endometrio fora da súa localización habitual, provocando danos en distintos órganos e un dor tan intensa que a veces chega a incapacitar e que non mellora coa toma de opiáceos. É a principal causa de infertilidade femenina. O descoñecemento sobre esta doenza segue a ser moi alto entre as propias mulleres e máis tamén entre moitos profesionais da sanidade. Varias asociacións trasladaron xa no ano 2015 aos grupos con representación no Parlamento Galego unha iniciativa en demanda de medidas tanto para abordar a enfermidade como para a súa visibilización e coñecemento, e foi aprobada unha proposición non de lei instando a Consellería de Sanidade a difundir a guía de atención ás mulleres con endometriosis publicada polo Ministerio de Sanidade, Servicios Sociales e Igualdade no ano 2013. Crear grupos de traballo multidisciplinares nos hospitais públicos e fomentar o coñecemento desta doenza, así como transmitir aos institutos de investigación sanitaria de Galicia a necesidade de investigar sobre a endometriosi. Transcorridos 3 anos desde a aprobación da iniciativa, os avances na posta en marcha das medidas contempladas na mesma son moi escasas. Por outra parte, Andrea González, veciña de Sada, emprendeu unha campaña de sensibilización e recollida de sinaturas a través da plataforma digital Chat.org sobre esta enfermedade difícil de diagnosticar, na que solicita a Xunta de Galicia e os Sergas a creación de polo menos unha unidade multidisciplinar de endometriosis en Galicia. Dado a dificultade de poder un diagnóstico que soe demorarse unha media de entre 8 e 10 anos, esta enfermedade tamén recibe o nome de enfermedade invisible, xa que non se suele apreciar en probas de imaxe o que dificulta a atención médica. A endometriosis manifiéstase, sobre todo, con dolor nos períodos de ovulación e menstruación, que se converte nunha dor pélvica constante,
ademais de presentar diversos síntomas entre os que se inclúe dor ao manter as relacións sexuais, dor ao ir ao baño, náuseas, fatiga, infección urinarias, sangrados, anormais fora da menstruación, etc., afectando en Galicia a unhas 60.000 mulleres. Ademais, só ir asociada a outras patoloxías autoinmunes e endocrinas como son a fibromialgia, a artritis reumatoide, o lupus, o hipotiroidismo, así que como a depresión e a ansiedade asociada e a incomprensión por parte dos profesionales sanitarios e a poboación en xeral. Por todas estas razóns, solicítase desde esta corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, o Concello de Bergondo insta o Goberno da Xunta e os Sergas a que se leven a cabo todas as accións referidas a endometriosis aprobada por unanimidade na Comisión Quinta de Sanidade, Política Social e Emprego na súa sesión do 22 de abril de 2015. O Concello de Bergondo manifesta a súa solidaridade e apoio ás persoas que padecen esta enfermidade e, de modo particular, a veciña de Sada, Andrea González, que está a realizar un importante traballo de difusión e procura de apoios para que esta doenza teña un mellor diagnóstico e mellor pronóstico. Bueno, a endometriosis creo que moita da xente nunca oi falar delas. É unha das enfermedades grandes conocida que realmente solamente a coñecen as pacientes que o sufren, as mulleres que o sufren, os seus familiares e o seu entorno máis cercano. A pesares de que sí que hubo algúns avances tímidos, moi tímidos, de todas as cuestións demandadas polos colectivos afectados e que foron parte do acordo aprobado no 2015, as pacientes, as enfermas, porque realmente son doentes, desta enfermedade, o que demandan é que se siga traballando, que non se pare, que a mitad das cousas que iban incluídas neste acordo pois non se fixeron, non se coñecen os datos sobre as mulleres diagnosticadas de endometriosis nos Sergas, para que se poida aproximar mellor as estimacións sobre a incidencia da poboación, na poboación en xeral desta doenza. Non hai unha unidade multidisciplinar a nivel galego. Hai algunhas consultas especializadas, pois, por exemplo, hai unha en Vigo, outra en Ourense e outra na Coruña, con dúas xinecólogas que non consultan todos os días, co cal todas as mulleres que non están relacionadas con estas áreas sanitarias pois teñen que bruxulearse por facer un pouco de emigración sanitaria. Tampouco na parte da investigación, que era outro dos puntos que se levaban, tampouco hubo avances ningúns. A difusión, nin os propios profesionales coñecen esa guía. Esa guía colgouse na páxina do Sergas, pero colgouse, nada máis. Os médicos de atención primaria e as matronas, que son os primeiros profesionales a donde os pacientes chegamos e que poden diagnosticar ou intentar diagnosticar a enfermedade, non teñen unha formación adecuada. Eles mesmos os din, e incluso profesionales sanitarios especializados din que realmente o que se fixo en nada é prácticamente o mismo. Non se difundiu, nin se está difundindo como se pedía, como se chegou no acordo do 2015, o coñecemento desta enfermedade entre as mulleres de edad fértil, sobre todo entre as menores de 25 anos. Por eso traemos esta moción para instar outra vez a que se sigan os acordos que se han aprobado no ano 2015, porque as mulleres que sufren esta enfermedade, como outras tantas enfermedades, os profesionales fan o que poden, e moitas veces máis do que poden, porque non teñen os medios, non teñen a capacidade, non teñen o tempo para esta enfermedade, como para outras moitas, e temos grandes profesionales dentro da sanidade galega. Pois que, por favor, que se volva a retomar, porque as mulleres necesitan unha dignidade, necesitan non ter que pasar este tipo de dor,
necesitan poder manter relacións sexuais sin tirarse dos pelos porque casi non poden por a dor que teñen, porque non poden ter fillos, co que eso supón as mulleres psicolóxicamente pode chegar a ser un trauma. Entonces, o único que facemos e que pedimos é que se retomen todas estas iniciativas e que axudemos as mulleres que sufren este tipo de enfermedade. Gracias. Ben, gracias. Ten a palabra a concelleira Nova Escrita. Sí, muchas gracias. A ver, las mujeres, los hombres, los enfermos en general y de cualquier tipo de enfermedad tienen el mismo derecho a que se utilicen todos los medios posibles y disponibles para tratar esto de la manera más adecuada. Lo que a mí no me parece lo más apropiado es que desde un ayuntamiento se apoye a un paciente individual, porque estamos abriendo una vía para que cualquier persona que tenga un problema específico a nivel individual venga aquí a que presentemos una moción en este sentido, cuando en Galicia hay asociaciones de este tema. Entonces, lo que me parece raro es eso, que esta persona tome esta iniciativa, no lo haga a través de una asociación. No sé, me gustaría escuchar al resto de mis compañeros para ver qué es lo que opinan, porque, a ver, considero que flaco favor le hacemos, porque yo creo que esto tendría mucha más fuerza si viene vía asociación o vía lo que sea, que como un paciente individual que solicita una serie de cosas. No sé, es mi opinión. Perdón, realmente apoyamos a todas as persoas, ou ponen textualmente, a todas as persoas que padecen esta enfermedade, en modo particular. Pero a ver, yo también lo apoyo, pero lo que yo quiero decir con esto es que probablemente, si la moción viniese a través de una asociación o de un colectivo, tendría muchísima más fuerza, porque igual, a ver, yo he leído la petición que se ha hecho a través de change.org y todo lo demás, y a ver, es una petición a nivel individual y esta moción está presentada a nivel individual. Digo yo que, flaco favor, a ver, yo creo que le ayudaríamos más diciéndole que la presente a través de una asociación, que siempre va a tener más fuerza, ¿no? A ver, sí que é certo que o que non poden facer os concellos, e nese sentido comparto o seu, claro, defender unha cuestión unipersonal, non? E, claro, efectivamente sería abrir unha porta para algo en donde mañán un ten un problema e ven aquí a que presentemos unha moción. Nese sentido, estou completamente de acordo con vostede. Aquí é certo que se personaliza, pero porque a petición ven por aí, pero o apoio, obviamente, non é a unha persona en concreto, unha persona que toma unha iniciativa que o gallá estuverá apoiada por unha asociación e probablemente estou convencidísima de que isto acabará convertido nunha asociación de afectadas, basicamente, que non sei se existe a nivel galego, sí pero bueno, pois entonces... Claro, no, perdón. Bueno, pois que o máis probable sexa iso. De todas formas, por centrar o discurso, o apoio que se solicita é para as enfermas en xeral, independentemente, porque isto se fora unha enfermidade que solamente ten unha persona, tendría tamén todo o dereito a que estuveramos defendendo tamén aquí, non? Pero bueno, xa digo, independentemente de que veña por unha persoa, aquí obviamente a representación sigue sendo igualmente dun colectivo baixo o meu punto de vista. E xa digo, comparto de que as cousas cando se presentan a través dunha asociación de afectados, pois parece que xa somos máis e que podemos facer máis forza, obviamente. A eso me estaba refiriendo. Yo he empezado mi intervención diciendo que todos los hombres, todas las mujeres y todos los enfermos tienen todo mi apoyo y deberían de tener acceso a todo lo que necesitaran. Yo lo digo en ese sentido, en el sentido de que tendría mucha más fuerza, porque probablemente cuando llegue y dice, pues lo presenta una única persona de los 60.000 afectados que tenemos en Galicia, pues no tiene la misma fuerza que si viniese a través de un colectivo. Y yo, he leído que hay asociaciones. Entonces, mi pregunta es ¿por qué individualizarlo? Ben, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Non podes intervir.
Despois, en todo caso, che daremos a palabra. Vale? Moitas gracias. Eu quería facer fincapé en dous puntos que fixo a Concelleira de Benestar en relación ca difusión da guía, que era un dos puntos que se recollían na proposición non de lei que se aprobou no Parlamento de Galicia no de 2015. Decir que esa guía está publicada na web da Escola Galega de Saúde, que se enviou a todas as EOCSIS para que tiveran acceso os xefes do Servizo de Obstetría e Xinecoloxía, xefes de Servicio de Atención Primaria, persoal de enfermería, matronas e matróns e persoal dos centros de orientación familiar. Ademais, está a disposición dos profesionais na intranet do Sergas e na extranet da Consellería de Sanidade e Servizo Galego de Saúde, e que no ano 2016 leváronse a cabo diversas accións formativas nas que se abordaron pois aspectos como diagnóstico, tratamento, sintomatoloxías, prevención ginecolóxica, factores de risco e factores fisiopatolóxicos. No tocante á creación do grupo de traballo multidisciplinar para avaliar a posibilidade de levar a cabo a creación de unidades de endometriosis especializadas e multidisciplinares nos hospitais públicos de Galicia, quería sinalar que a guía non di que estas unidades teñen que ser de carácter funcional, senón que a guía establece que teñen que ser xa que a guía non establece necesariamente a creación dunha unidade especializada estructural concreta de endometriosis. Ademais, un dos resultados que amosou estes grupos de traballo din que a atención que se está a prestar na actualidade é asumible cos recursos disponibles. E outra cousa que me gustaría matizar, porque falaba a Concelleira de que non había datos suficientes nos Sergas, por exemplo, vou citar os datos da EOCSI. EOCSI de Ferrol, a media de pacientes atendidas ao mes foi de 15 mulleres. No ano de 2016 deriváronse 40 mulleres por sospeita de endometriosis. 4 delas foron diagnosticadas de endometriosis profunda, unha muller diagnosticada de endometriosis grado 3 e 4, e EOCSI da Coruña, a media de pacientes atendidas foi de 16, adican os profesionais 3,5 horas semanais a consulta de mulleres con esta doenza. No 2016 registráronse 29 casos de endometriosis, 22 de endometriosis profunda e 24 mulleres foron diagnosticadas con endometriosis grado 3 e 4. Na EXO de Santiago de Compostela hai 71 pacientes que foron operadas ou biopsiadas no ano 2016. EOCSI de Lugo, Monforte e Cervo. As pacientes que estiveron ingresadas por esta razón e intervidas foron 53. EOCSI de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras. Adican os profesionais 4,5 horas a semana a consulta de mulleres con endometriosis. No caso de que a demanda aumente, teñen previsto aumentar 1 hora e media semanal a consulta. O número de mulleres diagnosticadas nesta EOCSI foi de 26. EOCSI, Pontevedra e o Salnés. Deriváronse 109 mulleres ás consultas de xinecoloxía por diagnóstico de endometriosis. EOCSI de Vigo, onde se adican 10 horas semanais a consulta das mulleres que presentan esta patoloxía e atenden unha media de 136 mulleres ao mes. Durante o ano 2016 foron derivadas 488 mulleres, 42 delas de endometriosis profunda e 48 foron recibidas e 48 recibiron tratamento cirúrxico. Polo que si é certo que hai que seguir avanzando nesta para cada unha intervención óptima nesta doenza, que as mulleres neste caso reciban unha resposta aceitada, pero eu considero que o propósito da proposición non de lei que se aprobou no Parlamento de Galicia no 2015 sí que se cumpliu. A ver, non todas... Ten a palabra o voceiro de veciños de Bergondo. Despois damos resposta. Sabe o que pasa? Que, como sempre, cometemos moitos erros. Este é un deles. Vostede empezou na comisión e agora no pleno, traemos esta moción que nos trouxe unha veciña de Sada para que aprobemos. É como que entrar un papel a ver que facemos. Pero realmente a esta veciña, por moito que aprobemos esta moción, por moito que fagamos, axudámosle. O lóxico sería
que desde os servicios sociais axudemos a esta veciña a guiala. Eu aprobo isto e que fai esta moción? Que? Que teñen que ver os servicios sociais con isto? Os servicios sociais poden guiar a calquer veciño, non? Cando ten unha... Nun tema de saúde? Un tema de saúde, a ver, como que non? Os servicios sociales, se usted non sabe onde acudir na parte médica, pode preguntar para que lle guíen. Digo Bueno, eu, non? creo que bueno, Digo nada, eu. remate o seu argumentario. Prevención, bueno, pois Remate o eu seu penso que argumentario. a esta persona que presenta esta moción, primeiro había que axudala. Antes de chegar aquí, digo eu. Bueno, pois Porque aquí, non acabei, porque aquí o que vamos a facer é ler un documento, ler alegatos, ler un montón de cousas que van quedar aquí. Ou non. Ese é o malo. Ou non. Ah, claro. Lévase, Ou no. todos os concellos van levar isto. E ademais, no. vostedes son... Mire, sabe o que Señor. pasa? Que aquí, sí, disculpe, é que estou no meu turno. Sí, por eso remate o seu Por eso, argumentario. é o vostedes que lle son estou dicindo. partidos grandes e ten representación na Xunta, que ten Vostedes representación na Diputación, nós, que eu sei eu son veciños de Bergondo, por ahora. Por moito que lle pese. Oi, non me pesa que absolutamente. Xa verá. Entonces, vostedes que teñen Xa verá. representación na Xunta, Por favor, non utilices por que este pleno non, para amenazar? non levan isto outra vez? En vez de cargar todo aquí. Cando nós, como moito, podemos darlle a razón. Ben, vostede é libre de apoiar ou non Sí, unha moción, como comprenderá, igual que lle teño dito moitísimas veces. Nós presentamos as mocións, as presentan os grupos, cada un é libre, por un lado, moitas veces de incorporarse tamén á presentación, ás veces así tamén o temos negociado, e outras veces, pois que xa digo, cada un tamén é libre de apoiar ou non apoiar. Ten a palabra o voceiro de Anova. Nada, o noso apoio non ten ningún xénero de dudas e tampouco temos ningún tipo de matización que introducir ao respecto. Únicamente unha cousa, vamos a ver, se pedira socorro de servicios sociais, pois igual poñería no texto que remite, solicito a axuda de servicios sociais, non o pon, fala da consellería e fala dunha serie de cousas que están neste texto. Por lo tanto, a ver, que non nos perdamos en cousas que non veñen ao caso. Non ven ao caso. Que xa dixo, se me permite, como réplica, que xa dixo a señora alcaldesa na comisión, bueno, trouxeron a ver que facemos. Eu non lle dixen eso, e como vostede non estaba, Que dixo aquí ao entrar? non pode Disculpe, decir que dixo eso. entrar no pleno? Non pode decir Que dixo eso. cando empezamos a ler isto? É dunha veciña de Sada, vámoslo ler. Pero, señor concelleiro, a ver, Perdone. respete un pouquiño. Vale, perfecto. Eu expliquei como chegar a esa moción aquí. Non dixen, isto presenta unha veciña de Sada e trémolo aquí. Resumindo, Porque non sí. nin puxen esas caras, nin puxen esos xestos. Foi moi respetuosa cousa que vostede non o é. O que dixen foi como chegou aquí, porque moitas veces vostedes preguntan quen é o que presenta ou ven, así é unha cuestión que ven a través do partido, que ven a través da asociación, e polo tanto fixen a explicación xa previa. E lles dixen, esta moción non la fai chegar unha veciña de Sada. Vale? E iso foi o que dixen, non mentín, e tampouco fixen ningún aspaviento facendo como que, traemos esta moción e asesinar. Ao contrario, e o que dixen a continuación foi que é un tema de máxima actualidade, xa que mañán hai unha xornada na Diputación. Polo tanto, lle din moitísima importancia ao tema, e simplemente porque creo que é un tema que está aí e que se está debatindo. Dixen tamén que se debatiu en varios concellos, e despois xa está, cada un que vote o que queira, non pasa absolutamente nada, pero non veña dicindo cousas que non son. Ben, ten a palabra a Concelleira de Benestar Social. Gracias. Unha cuestión. Os usuarios de servicios sociales non son usuarios que cando lle doen teñen un dolor intenso, veñan a servicios sociales. Os usuarios de servicios sociales veñen por outro tema. Cando vostede ten un dolor, va ao centro de saúde, non a servicios sociales. Eso para empezar. Creo que é moi sencillo o termo, O sea, non hai nada complicado. Centro de saúde, saúde. Servicios sociales, outros temas. Vale? Por si teníamos os conceptos cambiados. Sí. Con respecto ao que decía o concelleiro do Partido Popular, efectivamente, aquí colgouse na web do Sergas, efectivamente, foi o único que se fixo. Vostede dice que os profesionais, os sanitarios, os facultativos,
teñen todos coñecementos, tuveron cursos, pois mire, debemos de falar con distintos profesionais, porque hai moitos profesionais de atención primaria, de especialidades, expertos no tema, que a verdad que son eles os que din, os propios os profesionais que din que neste tema está todo moi parado e moi quieto. Teño que facerlle caso a eles, porque vamos, se os profesionales mesmos minten, sabes, a xente que está afectada por esta enfermidade reconoce que están en stand-by, evidentemente que hai que diagnosticar e que se están diagnosticando. Solo faltaría que a estas alturas non houbera pacientes diagnosticadas. Estamos falando de que se tarda de 8 a 10 anos en diagnosticar esta enfermidade. O que se pide é que haxa máis medios, que a xente non tarde tantos anos en diagnosticarse. Nunha propia radiografía, nunha resonancia, non se ve ese tipo de enfermedade. Hai que facer unha diagnose longa, leva tempo, e a xente está sin poder chegar a ese diagnóstico en moitos anos, que as consecuencias que elo leva na súa vida privada e na súa vida social. Porque si mismamente calquera de nós que temos un pequeno dolor xa estamos subindo por as paredes, eu non me quero imaginar a esta xente do público debe absterse de facer comentarios. A esta xente. Solamente estamos pedindo que se poñan a traballar e que se chegue a levar a cabo todos os acordos que se está... Estamos repetindo que xa se dixo, señora. Nada máis. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Ben, enténdese, por tanto, aprobada a moción. Ben, o punto número 7 dación de conta da sentencia de 6 de maio de 2018 do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, sección primeira, apelación da Coruña, no recurso 149/2017, donde, bueno, como é un asunto de pleno coñecido por vostedes, en donde ten que vir a pleno tamén dar conta do resultado da apelación presentada, e que confirma pois a primeira sentencia dándolle razón á posición municipal. O punto número 8 é a dación de conta do informe de avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei Orgánica 2/2012, resultados sumisos de información correspondente ao primeiro trimestre de 2018. Damos conta. O punto número 9, dación de conta das resolucións da alcaldía. Damos conta neste caso da 371 a 518. O punto número 10 é asuntos urxentes. Algún grupo ten algún asunto urxente que presentar? O punto número 11, rogos e preguntas. Hai presentados por rexistro de hoxe rogos e preguntas do grupo Veciños de Bergondo, que, bueno, se darán resposta no próximo pleno, como vostedes saben, xa que non cumple cas 24 horas de antelación para ser respondidas nesta sesión plenaria. Si me permite, queremos facer dous rogos. Está no seu turno. Se rogamos informe e verifiquen as actividades que se están a facer na finca das Margaridas, porque siguen a mover terra, incluso sulfatando fora dos seus bens a horas intempestivas. Rogamos que no próximo pleno nos informe do expediente de Augas de Galicia sobre a depuradora do polígono de Bergondo e se, ademais, se xa teñen algunha proposta técnica para separar pluviales e fecales. No polígono de Bergondo, quería dicir. Nada máis. Ben, algún rogo pregunta máis? Se tenen recibidos as preguntas de hoxe, forman parte tamén da acta. Moi ben. Sí, pero como vai contestar, xa non haremos a fecha. No. Ben, pois entón levantamos a sesión.